Ben a min desde pequeno sempre me gustou eh, escribir cousas, non, e tamén facer música. De alguna maneira, para min, eh a poesía, a literatura e, e e a música están íntimamente ligadas, non? Eh sempre a parte de que eu están na historia, porque todo o mundo o sabe, pois de unha maneira particular en en min, eu empecé a tocar eh, antes que ia cantar mesmo, antes que a escribir, creo, no? Pero pero de alguna forma sempre eh, estiveron as cousas ligadas. Eh, despois, eh de todas maneiras, eu non son unha persoa de moita de moita escrita e menos eh, publicada. Eh, de feito, o que máis teño publicado son cousas de tipo ensaístico, non? Eh, en traballos de de ensaios de literatura, sobre todo que é unha das das cousas que van ligadas tamén con a miña profesión, eh, eh, pero eh dunha maneira menos continuado do que me gustaría, pois pues escribo poemas, pequenos relatos, pequenos textos, ¿no? e, e esa é a a cousa, quizá no, nos últimos tempos, pois estou eh pondo máis o interese na creación que que noutra cousa. E, e nada máis. Poesía e música